Ben, esta movilización que está facendo a Federación da Construcción da CIGA enmárcase dentro dunha campaña onde hoxe é o primeiro acto dunha serie deles que vamos a encadenar no futuro, e o que pretendemos é denunciar o que está acontecendo na obra da construcción, tanto sea en obra pública como en privada, e é que non se cumple para nada o convenio colectivo, non se cumple na provincia de Pontevedra ni no resto das provincias do país, fundamentalmente e basicamente en materia de xornada e en materia de salario. En materia de xornada se están facendo donde menos 10 horas de traballo diario, e en materia de salario pois se está percibindo na maioría dos casos un salario hora que donde se lle está metendo parte de pagas, indemnización, vacacións e demais, e que aínda así non supera o valor da hora ordinaria. Ben, nós isto témolo denunciado xa de todas as maneiras, de palabra e por escrito, tanto diante da Administración do Estado como da Administración Autonómica, incluso tamén a Administración local, diante da patronal tamén o temos denunciado, e vemos que pouco caso nos fan. Entonces non nos queda outro remedio que pasar a acción no sentido de denunciar con actos como o de hoxe diante da sociedade que hai un cumplimento moi grande dos distintos convenios da construcción sin que quen ten capacidade para regularizar e normalizar eso faga nada por evitar. Pensamos que é un pouco para que se mostre un exemplo cara a opinión pública de que son eles os que teñen tendo bazas para que se cumpla o convenio, son os primeiros que mirando para outro lado deixan que se incumpla o convenio. En tempos de crise, na que todos estamos de acordo que ainda non se sabe cando vai ser o final desta crise nin a súa dimensión, parece un pouco contradictorio que quen lanza mensaxes de corrixir a crise non faga nada porque se cumpla o convenio en materia de xornada e de salario. Por qué? Porque é fácil de facer unha conclusión e sacar unha conclusión no sentido de que ali onde se están traballando, que na maioría dos casos 10 e 12 horas, se se traballar e se cumprir o convenio 8 horas, está claro que é fácil de facer unha conclusión matemática lóxica e fácil de facer, e é que onde estarían traballando 4 traballadores podían estar traballando 5, podía dar traballo a un 20% máis de traballadores do sector que están no desemprego. A nós o que nos preocupa é que esas medidas que teóricamente, por non decir que demagóxicamente, se están empleando contra o desemprego, teñan efectividade, e para que teñan efectividade hai que cumprir o convenio, hai que repartir o traballo que hai. Entonces, compañero, nada máis, saber que se vos vai chamar en calquer momento, con tempo suficiente, evidentemente, para facer accións semellantes ás de hoxe. Nada máis, hasta outra, veña.